Hoxe vamos a degustar, ademais, dentro deste mes do cocido, deste pistoletazo de salida do mes do cocido, de San Amaro ao San Valentín, o mes do cocido en Lalín, o porco celta. É un cocido feito por Currás con porco celta, que nos estaba comentando que é un pouquiño máis blando co habitual, que parece ser que coce antes. Con esta degustación deuse por iniciado o mes do cocido en Lalín este venres. Un xantar ao que asistiron xornalistas, os concelleiros de Turismo e de Cultura e representantes da Asociación de Criadores de Gando Porcino Celta, unha carne que se conserva gracias ás ibaritas. E a xente que os atopamos que ainda tiñan exemplares en pureza, preguntábamos: e usted por que mantivo esta raza? E dicía normalmente a muller: é que meu marido non come outra carne. Entón, quedouse ese reducto, digamos, destes porcos autóctonos galegos, do porco galego, quedouse en maus de sibaritas, daquela xente de medio rural que non había unha gran influencia de porcino e que entonces aínda non foran absorbidos por cruces con razas foráneas. A preparación de porco celta nun cocido foi puntual, aínda que dado o éxito non se descarta que poida servirse de xeito habitual. Resulta que os perfis de ácidos grasos e os perfis de calidad salen semellantes ao ibérico de bellota e sin comer as bellotas, senón que o potencial que ten o propio porco celta. Co cual temos salubridade por dúas partes. Unha, porque os porcos non son medicados e no noso regulamento de uso está contemplado doblar o período de supresión se acaso se medicara algunha vez. E dúas, porque os seus componentes cárnicos e grasos teñen uns perfis salubres que, como dicía o noso vicepresidente antes, axudan a regular o colesterol malo